Non é doado resumir o esforzo diario dos pais, fundadores e socios de Aspanaes, que dende 1962 traballan tenaz e amorosamente para darlle solución aos seus problemas, ademais de sensibilizar a sociedade, obter recursos, apoio sanitario e pedagóxico para os seus fillos discapacitados. Dende un sinxelo piso onde se xuntaban para acadar solucións concretas e buscar máis unión entre todos os afectados, pasaron a unha casiña en San Amaro e máis tarde a sede actual. Ao mesmo tempo, nese longo camiño, conseguiron máis socios, contrataron educadores especializados e sempre pensando no futuro dos seus fillos crearon un centro ocupacional e un centro de día. Con a axuda das institucións, o propio Concello cedeulles un piso vivenda, ampliaron as instalacións xa que as demandas non paran de medrar. A día de hoxe, 45 anos despois da súa fundación, contan con 3 centros dirixidos por 37 competentes profesionais en psicoloxía, logopedia, fisioterapia, hidroterapia, musicoterapia ou educación deportiva, entre outras disciplinas. Este constante afán paradigmático para outras asociacións semellantes de superar dificultades e sobrelevar os sacrificios que supón encontrar os medios para proporcionar unha vida digna aos seus fillos recoñece o Vigo e nomea a Asociación de Pais de Nenos e Adolescentes Excepcionais Viguesa Distinguida. Recolle a acreditación o seu presidente, don Cándido Darriba Cabaleiro. Boas tardes a todos. Este acto que se engloba un pouco dentro da celebración da Reconquista dame en pensar que cada vez que se celebra esta festa en Vigo engalánanse as portas da cidade. Engalánanse as portas da cidade porque é o único que queda daquelas murallas que había. As murallas pouco a pouco foronse derruindo e xa en ningunha cidade prácticamente quedan murallas que separen e simplemente quedan as portas, que é onde hai o nexo de unión e intercambio entre os distintos pobladores. Desde hai 45 anos xa, unha serie de señores que comenzaron co señor Gómez Arellana e 5 familias que comenzaron, foron pouco a pouco derrubando esas murallas que quedaban entre a sociedade e o mundo da discapacidade intelectual. Sempre se mirou un pouquiño para outro lado. Hasta que non nos toca a nós, sempre miramos un pouco para outro lado. Entón, eu quería agradecer a esas persoas que fixeron que hoxe podamos estar aquí, como foi desde o señor Gómez Arellana, o seguinte presidente que foi o señor Lloves, o señor Andrés Cadaía, que estivo 25 anos, que toda unha vida ao frente desto. Despois, o irmán marista Virgilio, que estuvo 23 anos levando aos nosos centros de unha maneira totalmente altruista. O meu antecesor, José Alcalde Paz, e todos os profesionais que fixeron posible isto, con o apoio dos pais. Esperemos que outros 45 máis, polo menos, teñamos a calquer vigués que lle concedeza que lle veña unha persona con discapacidade na súa familia, poida ter uns brazos abertos en Aspanaes para sacar ao seu fillo adiante. Moitas gracias.